Estamos aquí no Abrente e vou-vos explicar un pouco o que é a tapa que vou facer para o concurso para o 7º concurso de tapas daqui de Lugo. Bueno, a tapa chamase a Festa da Malla en Rodís. Quixen recrear un pouco nunha tapa a Festa da Malla que a min tanto me gustaba, cando se mallaba e cando despois de mallar se empezaba a comer. E os ingredientes que puxen foi cachola, que a cachola non pode faltar nunha festa da malla. Un trozo de orella tamén. O queixo é de cospeito, un queixo natural así fresco, moi bon, moi cremoso. E o membrillo é o típico membrillo que fixo sempre miña avoa, que de vivir hoxe tería 100 e pico anos, que é de membrillos e mazás. Tamén é moi importante, o pan é pan da casa, feito en forno de leña, que dá moito traballo. Este pan leva unhas 3 horas facelo. E poño un cuchillo solo. Tamén quero que a xente aprenda un pouco a comer como se comía antes. Hai que poñer a xente a comer despois de mallar. Tamén lle quixemos facer nesta tapa pois un guiño á Ribeira Sacra. Poñemos viño da Ribeira Sacra. Tamén moi importante, o mantel, antes despois de mallar, sentabas a xente encima da palla, entonces que poñías, tendía un mantel grande de tela, e encima do mantel iba poñendo a comida.